un momento importante, destacar un momento emotivo, porque é un momento no que homenaxeamos, o a Vila de Noia homenaxea pois, a unha persoa do eido audiovisual que ten unha fonda relación, un fondo benceño con Noia, que desde sempre velou por Noia, xa en proxectos audiovisuais, vamos, de hai moito tempo, non quero dicir nada con isto, pero sí, hai moito tempo, e a verdade é que mira, para que decir máis, unha imaxe vale máis que mil palabras. Francisca, te estábamos esperando para empezar. Sin mí, poco sentido tendría comenzar. Este premio chamamos, por favor, a Santiago Freire Abeijón, alcalde de Noia.
boas noites a todos. Grazas por, iba a decir, por estar aquí. Pois sí, en primeiro lugar, grazas ao Festival de Curtas de Noia. Agradecervos que sigades na ano tras ano, que cheguedes a edición 18ª. Non é doado, seino. O mundo da cultura, sabemos que hoxe día é difícil de manter. Todo o meu cariño e todo o meu apoio a este Festival de Curtas sempre. Recordo vir aquí cando empezaba. E 18 anos despois podo voltar aquí. Espero poder voltar dentro de outros 18, porque vou seguir na terra, eh? Eso tengo que... Non me quero estender moito, pero quixera dicirvos que efectivamente Noia para min é un lugar especial, porque aquí, neste escenario, fixen teatro con Pico. De feito, a última vez que pisei este escenario foi co Centro Dramático Galego Simbaz. Pico era Simbaz. Eu era tres, era, entre outras, Benadita, unha serea, aprendiz de serea, que cantaba mal e non era capaz de afogar a ninguén. Sempre o recordarei. Con Pico, curiosamente, tamén gravei nas rúas de Noia para Pratos Combinados, con Ernesto Chao e con Morris. E con Luis Avilés, o gran Luis Avilés, fixen unha curtametraxe aquí en Noia, a su vela, Luis. Nunca che agradecerei o suficiente que teñas aparecido na miña vida. E con Luis tamén gravamos nos arredores de Noia esa fermosísima película Retornos. Como non vai ter significado para min Noia? Se puiden desenvolverme como actriz de teatro, de televisión, de curtas e de cine. Pois claro que especial, así que pola miña parte sempre viva Noia. Permitidme tamén estender como diría eu, a representación de Noia, non só a Luis Avilés, que é o meu amigo, senón tamén a Moncho, que non sei onde estás, por aí estás, que tamén considero o meu amigo. Os amigos son moi prezados. Estes dous amigos considero tan prezados como os demais que hoxe están sentados aquí conmigo, porque ia dicir, son persoas humanas, vaya redundancia, verdade, persoa humana, claro. Pero eu é que estou nunha época da miña vida que cada vez aprecio máis a humanidade. Tanto Luis como Moncho teñen, saben escoitar, saben discutir comigo con criterio e respetando ao mellor diferentes puntos de vista. Son xenerosos, son empáticos, saben poñerse nun lugar do outro. Hoxe en día vexo que vamos encaminhados hacia unha individualidade, hacia unha compartimentación dun individuo que non me gusta demasiado. Pero Luis Avilés, Moncho, nese aspecto, sodes moi xenerosos como persoas humanas. E digo isto porque tamén aprezo a xenerosidade, por exemplo, dos profesores da Universidade de Santiago de Compostela, que hai dous días, creo, gastaron tempo, o cal é ser xenerosos, para xunto con outros colectivos que son igual de xenerosos, pedir unha nova lei rural para Galicia,
para evitar vagas de lume como a que acabamos de padecer al premio. Agradezco porque son enxeñeiros e enxeñeiras forestais, etcétera, etcétera, xente que sabe do que fala. Agradezolle que se adiquen tempo a eso, igual que lle agradezo a todos os colectivos de toda a península que defenden os dereitos da muller, que denuncian o acoso contra a muller, que denuncian a violencia de xénero, tanto física como psicológica, diredes, que está falando de esto nun premio. Pois falo de esto porque agora falase moito, porque somos un colectivo moi apetecible para o cotilleo, do acoso no medio audiovisual. Non nos engañemos. O acoso existe en todos os ámbitos, non só no audiovisual. Existe na empresa privada e na pública, existe na administración, existe en todas partes, onde alguén, non todos os homens son así, pero onde algún home queira exercer poder desa maneira sobre unha muller. En todas partes, non só no audiovisual. Xa sabedes como son, xa me oístes cando era presi da presidenta da Academia Galega do Audiovisual, o bicho é como é e non vou cambiar a estas alturas. E tamén lle agradezo o tempo a todos os meus concidadáns que me recordan cada día que nun sistema democrático a corrupción é inadmisible. Bravo. Tamén lle agradezo. E agora quero dedicarlle este premio aos seres máis queridos cerca do meu corazón, que é a miña representante, María Liaño, que non é a miña representante, é como a miña irmá, que está aí. Gracias por ser como é, María. Os meus amigos, algúns están aquí. Gracias por acompañarme na vida. Jesús Alagrén, o mellor mestre de voz que hoxendía vive en Galicia, aí o temos. E agora sí, os meus, a miña nai, que me deu a vida e me sigue dando a vida día a día, gracias, mamá. E os motores da miña vida, os motores da miña vida, que son os meus fillos tan maravillosos, Lúa e André. Gracias por su compañía, gracias a todos.